son Sabela, estudio publicidade, logo estudio moda e agora pois me dedico ao deseño en moda. Eu son Esther, traballei 7 ou 8 anos en París na decoración del hogar e fixen cousas moi bonitas e traballei por xente moi importante, empezando por políticos, artistas, cantantes, de todo. En que época foi isto? Eu cheguei ali no 69, vime no 80, xa fai anos, empecé con esta señora colleu unha confianza, tomou unha confianza a min, ela é inmensa, porque dicía, non, eu sei que na túa cabeza hai moitas cousas que tens que desarrollar. É importante que che den un margen de confianza, un bo feedback, que non te sintas, a veces, sobre todo no meu caso, así, cando son traballos moi creativos e non tes un bo feedback ou non tes esa relación ou non te podes sentir cómoda para decidir que queres facer ti ou por onde queres tirar, é máis difícil traballar sempre. Non é un traballo de oficina, non é algo... Claro. É algo moi subjetivo. Daquela era que os estudios era o que te mandaban ir a coser. E non todos os pais te podían mandar, non penses ti. E viñamos a coser aí, a Michelena, número 38, primer piso. Carmiña Rodríguez. É que igual antes tamén era algo que facías, non sei, non por necesidade, pero como que era moito máis fácil que como muller te dixeran pois a coser, pois o que sexa, e agora dedicarte a isto casi é un privilexio, sí. Porque é complicadísimo, é caro, é difícil. E sobre todo que moitísimas escolas son privadas. Sí, ese é o problema. Antes de escoller carreira estaba eu na miña casa dicindo, bueno, agora eu que pago aquí. E ao final decidín facer publicidade, pero tiña na cabeza moito de, bueno, calquer cousa que faga. Igual logo poder ir por aí, marketing de moda, comunicación, calquer cousa destas. E cando acabei xa foi como, bueno, xa está a broma. E de feito xa pensaba que era tarde, dixen, igual xa é tarde, xa que vai a carreira, igual é tarde para empezar en todo o tema diseño, todo isto. Pero bueno, realmente non. O cambio empezar a patronar ou a coser desde cero, a pensar como están construídas as pezas, é moi diferente e ao final, pois non sei, moitas horas a costura é moi esclava, moito traballo. É moito, además ten que ser moi constante, é moi exixente, é moi exixente, é moi competitivo, é un sector moi competitivo. Que fase tamén é moi bonito, Pois moitas gracias. É moi bonito, además te tiene que dar, se te gusta, tiene que dar mucha satisfacción. Sí, a ver, é un proceso moi complicado, porque ao final é moi longo e o que empezas facendo nun momento, cando levas un ano dedicándote a eso, xa o ves con outros ollos. Home, eu creo que hai moitas máis mulleres. Sí, non cabe dúda. Pero bueno, sí que é certo que logo chegan e son famosos moitos máis homes, como pasa claro, todos lados, sempre hai como... Claro, sí, é verdade.